Parlamento, señor Feijóo, bos días. A comarca de Ferrolterra está en guerra contra as mentiras de vostede, do Goberno, do Partido Popular e do señor Montoro. Señor Feijóo, que lle vai dicir a comarca de Ferrolterra? Non hai cargamento de traballo, non cortamos chapa, mas vostede está disposto a furar o noso país a través das minas a ceo aberto. Esa é a súa política, señor Feijóo. Vostede quere convertir Galicia nunha esterqueira, a esterqueira de Europa. O seu modelo é a Galicia das minas a ceo aberto, dos baixos salarios, da man de obra barata, de converter, expoliar os nosos recursos naturais a través das empresas transnacionais. Señor Feijóo, vostede malvende o noso país, fai negocio cos nosos recursos naturais, co noso agro, co noso campo, co noso sector primario. Vostede regala o país en anacos. Quere convertirnos nunha colonia na que manden efectivamente as empresas transnacionais. Vostede, señor Feijóo, ten un modelo económico, o modelo das repúblicas bananeiras, o modelo das colonias, do arrasar absolutamente con todo a prezo de nada, a prezo de sangue. E ademais, señor Feijóo, vostede quere envelenar o noso país, porque eso é o que é o que son as minas a ceo aberto. Envelenar a terra, unha tonelada e media diaria de cianuro para extraer escasos gramitos de ouro. Envelenar os nosos ríos a cadea alimentaria, mesmo como ben sabe vostede, alterar o curso natural do río, dun río, nada máis e nada menos que en 3 km. Vostede, en definitiva, quere envelenar o noso pobo, o noso país. Vostede quere prostituir Galicia, señor. Quere prostituir Galicia. Ese é o seu modelo. En Madrid, o Partido Popular, chámane Eurovega. En Galicia, señor Feijóo, chámanse minas a ceo aberto, a precio de ganga. Que les ofrece vostedes, señor Feijóo, aos estados, ás empresas transnacionais que non poden facer, por exemplo, en Canadá? Por que venen aquí, señor Feijóo? Vai atender vostede as recomendacións de onde, do Valedor do Pobo ou mesmo da Defensora del Pueblo? Vai a defender Galicia por enriba dos intereses lacayos desas transnacionais aos que vostedes serven? Que vai a facer diante desta expoliación absoluta que arrasa con Galicia, señor Feijóo? Vai a derrubar esas normativas laxas que están permitindo que teñamos minas no conxunto do noso solo? Vai de unha vez por todas, señor Feijóo, a ter un modelo económico para Galicia? Que vai a facer